gracias ao Grándola por darnos a cubillo aquí para a presentación. Son Alfonso Rodríguez, un dos componentes desta obra literaria que é 18. E son un destes autores do libro que naceu e vive nesta cidade poscontemporánea e atemporal. Nesta primavera, onde por fin choveu e terá que chover moito máis, chover ata que se desfagan moitos muros e pesos que están xurdindo e aplastando polos recunchos das rúas e almas que se teñen que desgastar ata que espallarse polas correntes de auga que depurarán todas as desfeitas, pois estamos aquí reunidos como na misa, pero sen Cristos que nos vixilen, para anunciar en Ourense, a miña cidade, o lanzamento deste libro 18 que xa foi presentado en moitos lares de Galiza e de Portugal. Porque nesta antoloxía somos precisamente xente de Galiza e Portugal que nos unimos fraternalmente para sacar adiante este proxecto que xa se presentou en Vigo, Porto, Santiago e Ribadavia. Todo este percorrido xestouse en Vigo nos círculos poéticos abertos que se celebran dende hai uns 2 anos no Café UF da cidade olírica, como din por aí, e que cada segundo sábado de cada mes, impulsados pola inercia enerxética do colectivo Penúltimo Acto, unha morea de poetas, músicos, narradores e outras farándulas artísticas danse cita e conxuran palabras arredor da lareira da Irmandade de Versos e outras artes maiores e menores. De todo iso naceu a idea de resuntarnos todos e todas un poquinho máis e imprimirnos en tinta sobre papel para ser libro todos e todas xuntas e formado 18 que viñemos a presentar aquí hoxe en Ourense. 18 porque ese é o número de voces que compoñen este libro e que naceu xa ca maioría de idade imprescindible e suficiente. Nesta obra hai poesía, pero tamén hai narrativa, imaxes, debuxos, etc. E unha mistura ecléctica que non debe pasar desapercibida e que enriqueza as múltiples visións do mundo e dos seus poéticos diversos que suben e baixan por entre as páxinas. As 18 voces son as seguintes por orden alfabética de aparición no libro: Yolanda Aldrei, Xosé Manuel Barbosa, que está aquí, que tamén de Ourense, Iria Bragado, Simón Cabo Escribano, Xosé Alberto Corral, Enrique Doria, Dan Escribano Lourenzo, Francisco Fernández Naval, Alexandre Inso Moreira, Enrique Leira Chá Gutiérrez, Virxilio Liquito de Portugal, que está aquí hoxe, Cruz Martínez Vilas de Vigo, que está aquí, Fernando Martiño de Guimaraes, Jaime Moreda de Santa María de Ribadavia, que está aquí hoxe, Fernando Luis Pérez Poza, Fernando Rodríguez Campizo, Alfonso Rodríguez Servidor e Rosa Negra, Rosa Martínez Vilas, que está aquí hoxe tamén. A maquetación e o deseño da portada correron a cargo da Adriana Pérez Rodríguez e pola miña parte non teño nada máis que engadir, como dicía o final o Manuel Fraga, a darvos as gracias por estar aquí e interesarvos por algo tan desgraciadamente marginal, ou quizáis non, como é a poesía. Despois fomos á praza e ali escoitamos a xente. Unhas horas antes, a saraiva golpeaba o cristal e zumbaba tregoada polas fendas, rayos e tronos. Despois ela fixo un pastel de chocolate, mentres eu me retorcía deitado, impotente e rayado, con ganas de explotar e sementar a miña carne pola primavera. Pero non. De novo a contradicción. A noite fixemos o amor, ou fodemos, ou como queiras. Son tempos de espera, como son sempre. Cando se derruirán os seus edificios, construídos coas vértebras da vida, roubadas a maioría, que cos seus esqueletos inacabados deambulan polo mundo, traballando polo estado de malestar, infinito e pegañento, inxusto, redundantemente inxusto, como as súas armas defensoras do castelo. Despois fomos á praza e ali escoitamos a xente. Entre os compañeiros está o señor Virxilio Liquito aquí presente, que me pasou sin eu lle pedir un texto para ler. E vou non ler a modo de presentación, a modo de comunicación entre nós e vos que sodes o público. Di así: que diceis do autor? Publicar sozinho será sempre pior que morrer acompañado. Há que esmiuzar a vertente porque a vontade ultrapasa as cobizas de quen sente ameazado, de que non admite outros pensamentos, os quais, para quen de novo pensa, necesariamente se sente obrigado a servir quen xa, por encomenda, publicara.
nen servira o afoito, pois se o faz, compra as súas ferramentas e mellora en todas as tumbas, por todas nen que coñecidas. Tamén nunca lle será accionado pela natureza ou pela explosión de placenta. Creste, xermina lle a vontade de expor os seus pensamentos altos, nen que os ceifeiros criticistas, sempre ávidos contra os novos autores, lles queiran a falar a lingua. De facto, todo autor crece sociño, mesmo que roce na pedra. Debrúzase sobre o que ten que dicer e encontrará eco, nen que tarde, no oráculo que gosta de literatura, e se non o tanxe, xa tivera dito. Por aquí levántase o sofrimento pensar, que pensa dar vida ás palabras, ás súas imaxes. Non só pela noite gramiña, a morfoloxía, a semántica, a sintaxe, a adxectivación, a estrutura nun todo, o culminar da obra ao alcance. No entanto, o xogo das ideas se lle estará ruminando, mas a vontade mantense quase como que cabalgar sobre un dorso, nen que sexa de un asno aposentado. Entón, en cuanto lle chegan, digo do subconsciente das informacións do camiño a trillar, xa moito depois do atravesamento dos inúmeros parques literarios, será largado o vento por todos os lazos posibles. Tal vez a familia, a forza da amizade adversa, os críticos a cheirarlle a comida, sobre o que se soltará do daquele cerebro, non o impeden de criar. Os autores que recorren sociños a solución do seu traballo pagan tudo: o suor, o esforzo mental, a solidón ben desmerecida, o seu propio peculio, o pagamento de licenza por usufruto dos pictogramas de editores na falencia tamén, que moito gañan con tal aventura. Esa é a obra, e non faltan os oportunistas que se colan, claro, se a obra for un suceso, pois, caso contrario, aledan logo pé, como que arrepentidos dos apoios vociferados ao novo autor. Somos 18 e 17 escriben poemas. E só é un, que son eu, non escribe poemas, escribe un conto. Como é prosa, non vos vou ler a prosa inteira, porque entón dices, a prosa xa os coitei xa non digo por libro. Entón, non vos vou ler o poema, non vos vou ler o conto, pois eu non comprades o libro. O que vou facer vai ser ler un poema de outros compañeros. Vou ler un poema de Yolanda Aldrei e outro poema de Xosé Alberto Corralo, amigos meus e persoas queridas por mí. O primeiro poema é de Yolanda Aldrei e di o seguinte: dígote ollo por ollo e aínda máis. Digo, óllame que te ollarei, e que as liñas olfativas foren glándulas que os tantos pinten mapas e o sabor do silencio se confunda na sinfonía brava do interior. Dígote, ollo por ollo, luz por luz e cor por cor, vento teu que asente vento, pausa en tempo, tempo en don, alento violeta dos inicios, miradas desdentadas, digo, amor. E o segundo, de Xosé Alberto Corralo, di este que está bastante oportuno para os momentos en que vivemos. Di así: até quando, meu povo meu, suportarás os tiranos de sorriso cínico e de peto cheo, en cuanto para ti ditan fame e balas é preciso? Por que aceitas a mentira que excretan os falsantes servidores dos banqueiros e son a chuva aceda que cega a luz nos ollos dos meniños? Cóspites a dignidade dos humildes, arríncalles o que decote te rouba, para logo os deixar espidos a intemperie, e que os seus conxéneres, os abutres, os devoran. Despois das presentacións de Vigo, o Porto, de estar presente na presentación de 18 en Compostela e organizar en Ribadavia, é para mí un placer ver que todos os que partillamos neste poemario seguimos loitando para que 18 sexa un éxito a todos os niveis. É un placer, polo tanto, estar presente tamén aquí en Ourense, en Agrándola, apoiando os compañeiros de Ourense neste acto. Sigo sentíndome cada día máis orgulloso deste proxecto, desta escolma de poetas e poetisas galego-portugueses que decidiron xuntar as súas voces dando vida a este libro, mostrando que a unión é algo moi importante, tamén no eido da poesía. Non podo deixar de nomear os círculos poéticos abertos organizados polo colectivo Penúltimo Acto Acción Poética en Vigo, no Café UF,
círculos poéticos abertos que se organizan mensualmente e que foron o eido onde a semente deste libro surdiu. Auguro un futuro excelente a este poemario, xa que hai xente moi activa e loitadora apostando forte por 18. Agora, para agasallar a vosa presencia nesta presentación, atrévome a recitarvos un anaco da miña alma. Vou recitar logo un poema pequeno que está publicado en 18. A ver, si o toco. Titúlase Soño. Hai un espello no medio dunha habitación, pendurando do teito cun aramio de espiños. Hai un cadro en cada parede, o mesmo cadro en cada parede, xirando e ao mesmo tempo mudando as súas cores. Hai un sofá onde unha muller dorme, está espida, está soñando, movéndose con inquietude. A incomensurável dicotomia no grelho da porta. O gato rugia pelas pernas, a urina salpicava, e as palavras mansas, leitosas que caciam na mesa pela noite fora. Lá longe, do outro lado do sofrimento, esse bendito, uns gás dentríficos rolavam nas catatumbas de um hospital desenganado. Assim, basta ter nascido de costas. Enquanto apertava o gasganete ao fornicador da placenta, a pila já não deixa de ser um artefacto, basta não tê-la. Enquanto se fareja, o suor dando as voltas pelas costas. E quantos gasganetes nos tornam amigo das cabras, nem que no sítio das mamadeiras solquem ossos encaracolados de tanta economia. Da baba de um camelo inconsolável é um coiote enervado. Quem pensa que já não tenho cabeça, que não deixe de pensar. Já não tenho um pensamento voraz que me impeça em tal boca, me desobrigue nela a vomitar. Pela pança adicta só me resta o vômito, este que alimentará tal intrínseco manjar. Ben, para mí, como integrante de Penúltimo Acto, que somos un tándem, Rosa Negra e eu, é un placer estar aquí en Grándola e, por suposto, é un placer presentar aquí o libro 18, que naceu, como ben dixeron os compañeros, no Círculo Poético Aberto, que se fai os segundos sábados de mes no Café UF en Vigo. Eso non me vou a estender máis, simplemente agradecer a todos os espectadores que están xa aquí e vou a recitar dos poemas. Empezando, por exemplo, un poema sentimental que eu comezo precisamente para este libro escollíme utilizar fotografías, que é outra das cousas que eu gosto de facer. Entón, para esas fotos se fixen os textos e aquí están, o sea, todo o que teño aquí ten foto e máis texto. E o primeiro di así: a luz volveuse opaca, polo tanto decidín viaxar na nocturnidade, aliñarme axexante tras os vencidos. Vaites, extraño, aínda son un amante inconsutil. De súpeto, as xanelas visten enroixados, evocan tempos malditos. Eu tento argallar un número indefinido de metáforas para que non me invada a invernía da incerteza. Se existe un oco onde agochar os medos, primeiro, déixame sentir a calor dos teus beizos. E agora, un poema que xurdiu dun xeito, como xurdiu todos os poemas, non? Neste caso,
un paporoibo morto que bateu contra os cristais dunha ventá e xurdiu este poema. A face verde dun bufo aburrido, inmóvil, pernotan as meniñas dun paporoibo suicidado na fría transparencia do vidro dunha xanela. 24.000 lesmas negras invaden espazos de humidade intensa. Períodos de transición agardan no outro lado da porta, onde os enigmas amoreanse baixo as pegadas do incerto. Nostálxicas diapositivas evocan memorias que rabuñan as gorxas e a mudez forma cada leitos de soños. Han bater as coruxas na durame que te transita de pedra, seino. Hai un prognóstico de derrota pendurado no tempo. Nada, eu son a que pecha o libro, podería dicir, sen mentir, que son a 18, non? A 18, como son a que o pecha. Pois vou ler dous poemas xusto do final. E xa está, iso non por explicarme o meu traballo xa. Miles de pensamentos e amenceres densos fan enlouquecer a miña mente e a mergullan na divagación terrenal dunha mirada que clama polos teus bicos. Somos presa e depredador, misturados e confundidos como tigres que roxen cada vez máis feros. E así, os días, os instintos e a carne dominan os nosos sentidos. Realismo nas. Existe un realismo máis aló da realidade, un naturalismo máis aló da natureza. Habitan, abstraídos no surrealismo e embebidos no misterio, de formas e cores, reflectidas nun microcosmos tan universal que semella un verdadeiro universo replegado sobre si mesmo. Viven nesas moléculas entrelazadas por pincéis e movementos no lusco-fusco. As figuras tridimensionais saen dos espazos para entrar polas nosas meniñas, atravesando cráneos ata o occipital, e aí será aínda máis. Perduran fortemente agarrados, introducidos en nós para seren perfectos, sublimes, etéreos e inmortais. Moran na alma do pintor, son partículas luminarias, enerxía cargada de creación.